Pois estamos con Dani Benaches, adestrador do Campicar Martín Pes Balonmán Porriño. Dani, eu dende aquí a noraboa, porque a verdade é que a lección de balonmán de 7-6 de hoxe foi espectacular. Sí, bueno, sabíamos que era una alternativa para plantearla a este equipo que está jugando un nivel espectacular, desde luego. Y bueno, pues dio resultado, apenas que muchos goles en contra, pero son acciones muy rápidas, estás jugando al límite. Y bueno, pues se dan situaciones en el partido que tenemos que ir trabajándolas, estuvo bien, pero bueno, es una derrota al final. Deixa de ser efectivamente unha derrota. Non sei se penalizou mellor esa saída fría do equipo neses primeiros 5 minutos. Sí, creo que empezamos con un parcial de 1-6 o 6-1, perdón. 6-1, sí. Y a partir de ahí vas todo el partido de remolque contra un equipo que propone un ritmo altísimo de juego. Bueno, hay que asumirlo y hay que seguir trabajando. La pena es que estamos, creo que peleando todos los partidos entre equipos que están en la zona de arriba, como ya fue el del Teucro, exceptuando el partido de Carballal, que creo que no estuvimos a la altura. Reconquista hemos quedado un empate. Aquí hoy lo hemos peleado, creo que la imagen es buena y estamos a un puntito de dar un salto de calidad, que eso es importante. Probablemente ese puntiño chegará que vos deixe estar nesa parte media alta da táboa, que non sei se é o mellor o objetivo que estades buscando. Sí, sobre todo tener un poco de tranquilidad. Sí que es cierto que tenemos 11 puntos ahora mismo, estamos en una posición pues relativamente cómoda, que no podemos relajarnos en exceso, pero bueno, te permite afrontar los partidos con mayor tranquilidad, que a lo mejor eso también es un poco hándicap para los inicios de partido que estamos teniendo, y luego estamos remontando y cuando llegas al límite pues te puede venir la pelotita para ti un día y otro no. Bueno, pois Dani, de verdad que moitísimas gracias por facernos disfrutar dese estilo de xogo tan vistoso que tedes, porque ao final o mestre Canedo nestas lides sabe navegar moi ben. Pues gracias a vosotros y daros la enhorabuena por el gran trabajo que estáis aquí haciendo en Bueu. Moitísimas gracias, Dani, e iso, moitísima sorte a partir de agora, e a ver se vos vemos nesa parte alta da táboa. Bueno, lo intentaremos, gracias. Graciñas. Pois turno agora para Luis Montes, adestrador do Bueu. Luis, non sei se que nos estamos acostumando a sufrir. Non sei se sería Non, titular. Non poderíamos rematar o ano na casa de outro xeito que non fora sufrindo. Comentaba antes con Dani que, bueno, toda unha lección de 7-6 ou como xoga o Porriño este xogo, eh? Sí, xa o sabíamos, xa o sabíamos. É un calco do partido da tempada pasada. No 6-6 estamos moi ben, estamos moi axustados, estamos moi profundos. No 7-6 empezamos mal axustados. Sabíamos que o grandísimo perigo aí estaba no xogo con pivote. Cerrámonos tanto cos pivotes que permitimos lanzamentos de Martín e de Xosé moi fáciles. E despois pois eles xogaron moi ben. Sabemos que son os mellores da liga xogando 7-6, que sempre nos causan moitísimos problemas. E bueno, pois porque fomos capaces despois de ter máis eficacia en ataque, pero estábamos pasando moi mal, moi mal. Está o equipo últimamente xogando, non sei se dicilo, a tiróns, non? Porque sí que está alternando momentos moi bons de xogo con parciais moi grandes, con momentos nos que se ven a veces con moi boas defensas e faltos de sorte. Sí, falábamos no descanso, vamos ao descanso creo que con 18 goles, con sete polo menos situacións clarísimas sós ante o porteiro, e é verdade que na segunda parte tamén, en momentos claves, pois fallamos un 7 metros, fallamos dous lanzamentos moi claros dende 6 metros sin oposición, e a veces parece que eso nos xenera dúbidas, ¿no? Bueno, pois pasounos a semana pasada, pasounos hai dúas con Cañiza, e bueno, pois temos que traballar na cabeza para saber que o erro forma parte do xogo e que cando fallas pois hai que estar preparado para a seguinte e eso non nos pode causar esas dúbidas que a veces nos fai ser un poquinho irregulares. Pois falando de cabeza, os resultados agora fan que incluso ese grupo de cabeza no que estades Ática Hotels, o Ar Coruña e vos, agora coa derrota, aparte a victoria enorme do Coruña sobre o Jumbo Galdar nun partido que foi moi equilibrado, que sempre foi o Jumbo Galdar por diante, acabou con 33-24, me parece que foi, ao empate do Reconquista do Teucro. Bueno, pois, no final, ese vagón empeza a facerse un pouquiño máis Bueno, máis a nosa idea de sempre. Carballal, a partir de mañá, temos que ir semana a semana, o sea, creo que nas últimas semanas onde xogamos con equipos de zona media baixa, demostrouse que no momento que non esteas ben con calquera equipo te vai gañar, así que nos seguimos día a día, semana a semana. Agora dende mañá pensamos en Carballal e despois pois uns días de vacacións. Despois vacacións. Para xa enfocarnos en Teucro. Pois desde aquí convidarvos a acompañar, como sempre, o equipo, como se está facendo, a ese novo partido, ese desplazamento sábado que ven en Carballal, que pode ser a nota que nos dea ese plus de irnos ao Nadal no grupo de cabeza. Así que vémonos e moitas gracias.